Grazas ao programa Aquamundam, o Concello de Noia contará cun avanzado sistema de información para acadar unha xestión integrada e máis sostible das augas. A aplicación de innovadoras tecnoloxías permitirá realizar unha diagnose do estado das redes de saneamento e abastecemento, co fin de poñer fin a posibles incidencias e planificar unha estrategia de depuración de futuro. O que se pretende é colocar unhas cámaras dentro deses colectores de saneamento que van a valorar o estado de permeabilidade dos mesmos, o estado de circulación de fluidos dentro deses colectores, van a servir para diagnosticar en que zonas hai filtracións, ver tamén o estado dos pozos de rexistro, valorar así mesmo os caudales, as seccións e demais se son axeitadas, valorar o tipo de colector que está dando servicio en cada unha desas zonas e ao mesmo tempo facer un diagnóstico sobre o funcionamento da depuradora actual e un análise da posibilidade de instalación de unha nova depuradora ou de solucións alternativas. Noia convertese así no primeiro concello galego que participa neste proxecto, financiado polo programa europeo Interreg España-Portugal e que será desenvolvido por Augas de Galicia. Este estudio vai a supoñer un investimento de en torno a 200.000 euros que vai a financiar Augas de Galicia con fondos europeos a través do programa Interreg, é un programa transfronteirizo que abarca algún concello de Galicia e algún concello do norte de Portugal. Durante os próximos meses, Augas de Galicia tamén levará a cabo un estudo en profundidade dos sistemas de abastecemento e saneamento nos municipios de Ames, Burela e Soutomaior. O obxectivo é ter unha diagnose sobre o estado das infraestructuras nestes concellos, centrándose na súa calidade, capacidade e eficiencia.